Boa tarde. O primeiro libro que vos queremos comentar hoxe é A historia do touro Ferdinando, de Munro Liz e Robert Lawson, publicado en Calandraca, e traducido por... Jesús Fraga. Que nos conta a historia do touro Ferdinando, Esperanza? É un touro que non lle gusta pelexar e é diferente. Gusta lle olir as flores e sentar debaixo das árbores. Por iso, cando van buscalo a súa devesa aos picadores, pensan que Ferdinando é o touro máis bravo que hai ali. Por qué? Porque lle pica un abellón no cu. Entón Ferdinando empeza a dar choutos e choutos e deciden que o touro máis bravo é que o van levar pelexar a corrida de touros. Pero cando chega a corrida, Ferdinando decide Ulir as flores. sentar e observar o público. Cales son os temas que aparecen neste libro? A non violencia e a forma de ser diferente. Sobre todo as masculinidades disidentes. E como este libro se publicou por primeira vez en 1936. pois diferentes autores e autoras entenderon que Ferdinando en realidade era unha crítica á Guerra Civil Española, o que tamén deixan ver algunhas das súas ilustracións. A ver se Esperanza nos ensina algunhas. Por exemplo, nesta ilustración podese ver que a corrida na que vai participar Ferdinando é na Praza de Touros de Madrid, ou nestoutra, ¿no? Aquí podemos ver a Ponte de Ronda, en Málaga. Vale, tamén algunhas curiosidades sobre Ferdinando é que é o libro preferido, foi o libro preferido de quen? De Gandhi. De Gandhi, e estivo prohibido en diferentes países, entre eles España, Portugal ou Alemania, polas súas respectivas ditaduras. Tamén podemos ver en vídeo a Ferdinando, verdade? Sí. En que películas? En un corto de Disney. De 1938, que gañou o premio, o Óscar a mellor curtametraxe animada e que vos imos deixar nunha ligazón para que poidades ver, é unha máis recente que se chamou Ferdinand e que saiu en 2017. Esperamos que gocedes deste Ferdinando e nos vindeiros días pois traeremos máis recomendacións. Sí.